dende o Grupo Popular, presentamos unha iniciativa para debater no Parlamento de Galicia na que solicitamos ao Goberno de España, diante da Unión Europea, o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Tamén exiximos o cesamento inmediato da represión por parte do réxime de Nicolás Maduro aos cidadáns e a violación dos dereitos humanos e facilitar a protección internacional para os que foxen da opresión política e da exclusión económica e social en Venezuela. Tamén pedimos que o Goberno de España solicite á Unión Europea o mantemento das sancións impostas ao réxime de Venezuela, mentres non existan garantías dunha transición do país cara a unha democracia plena. E recoñecer a situación de emerxencia humanitaria e a condición de víctimas de persecución política dos exiliados venezolanos en España.